e benestar que terán lugar aquí na Praza de España os vindeiros 17, 18 e 19. Ten a palabra Carlos López Font, diputado provincial. Muy bien, muchísimas gracias. Buenos días a todas y a todos. Quiero comenzar agradeciendo, teniente alcalde, mi buen amigo Tino Fernández, la posibilidad de compartir esta rueda de prensa. Siempre es un placer estar en el Concello de Pontevedra y estar con él como teniente alcalde, al que le quiero felicitar por todo lo que está haciendo cuando ya estamos en el meridiano del mandato de los 4 años y, como digo, es un placer estar aquí. Es un placer especial estar en esta presentación de Pontesán. Yo creo que el año pasado, en la presentación, yo afirmaba que era imposible acertar de manera más nítida a la hora de promover un evento como este por el momento en que vivíamos. Y un año después, bueno, no solo me reafirmo en lo que dije el año pasado, sino que me alegro muchísimo, nos alegramos desde Diputación de que la feria del año pasado fuera un éxito, de que este año cuente con una ampliación y, desde luego, que haya una segunda edición. Compartimos desde la Diputación ámbitos de colaboración con el Concello de Pontevedra en el que estamos ciertamente satisfechos y esta colaboración se va a mantener, y este es uno de los ámbitos, ¿no? Por eso estar hoy aquí y esta satisfacción, como decía, porque ciertamente un evento como este, destinado a la prevención de la salud, a la información, nunca podía tener mejor eco y mejor acogida que en este momento. Desde las instancias políticas hemos tenido que estar en estos tiempos recordando y reivindicando a los ciudadanos el que haya estos hábitos saludables y el que se sigan las normas sanitarias. Y un evento como este es el mejor escaparate, es el mejor formato para hacer ese llamamiento a los ciudadanos. Yo creo que más que estigmatizar a determinados colectivos, más que confrontar, lo que hay que hacer es mucha información y mucha pedagogía. Yo el año pasado pude comprobar que las asociaciones que participaban se involucraban, como siempre lo hacen, se involucran de forma, desde luego, muy activa en la prevención y en la información. Creo que este es el mejor y el más sobresaliente rasgo de esta feria y, por lo tanto, nosotros desde Diputación encantados de colaborar. Hemos dado un paso más con tener un stand este año en el que, bueno, también vamos a pretender un poco divulgar lo que hacemos, pero es una divulgación y es una actuación totalmente coincidente, como decía al principio, con lo que se hace desde el Concello. Por lo tanto, yo no le robo más tiempo al teniente alcalde a la hora de explicar todo lo que va a ser esta feria y todos los ingredientes en el mejor sentido de la palabra, sino concluir con esa satisfacción por estar aquí, por seguir colaborando con el Concello de Pontevedra, con el teniente de alcalde y con lo que se está desarrollando, y por la satisfacción de colaboración institucional, que está siendo de verdad a plena satisfacción y que en lo que queda de mandato vamos a continuar. Yo hago el llamamiento a que los ciudadanos acudan, a que los ciudadanos se informen. El año pasado hablábamos y hacíamos la recomendación a la vacuna de la gripe como un ingrediente fundamental a la hora de prevenir. Pues este año también, en todas las normas sanitarias que se nos están marcando, también hacer ese llamamiento. Estoy seguro de que va a ser un éxito, es un acierto el que haya una segunda edición, y si bien es verdad que estamos hablando de la ciudad de Pontevedra, de la capital de la provincia, estoy totalmente seguro que vecinos y vecinas de otros ayuntamientos de esta provincia también vendrán a este evento. Por lo tanto, felicitación, satisfacción por el camino recorrido, y estoy convencido de que al finalizar esta edición, que ha incrementado el número de expositores, se conseguirá el objetivo que se consiguió el año anterior, que era el de la prevención, el de la información, y hacer finalmente un reconocimiento a las asociaciones que van a participar, con las que nosotros también colaboramos desde Diputación, pero que evidentemente durante todo el año hacen mucho en apoyo de los ciudadanos, de los vecinos y vecinas de esta ciudad y de la provincia. Gracias.
coller os papeles. Bueno, bons días a todas e a todos. Eu quería empezar primeiro por a fase de agradecementos. Agradecemento moi especial á Deputación Provincial, sin a cual, sin a axuda e a colaboración, sería moi complicado que o Concello de Pontevedra sacase adiante unha feira do benestar e da saúde como esta. Agradecemento tamén á Universidade de Vigo pola súa colaboración, xa que nos cede aulas e nos cede espacios para que poidamos ampliar o tempo da feira e que non se reduzca só a esos 3 días deste fin de semana. E, sobre todo, agradecemento ás asociacións do ámbito sanitario ou sociosanitario que apostan unha vez máis por colaborar e que incrementan o seu número de participación de 24 a 34. De feito, que tivemos tamén que ampliar o tamaño da carpa hasta o límite máximo permitido para poder darlle cabida a todas esas asociacións que queren colaborar e participar con nós. Por lo tanto, o meu agradecemento tamén moi especial a todas elas. Na vida, se algo hai importante é a saúde. Creo que todos estaremos de acordo en que ter saúde é o mellor regalo que se pode ter. Vivimos tempos complicados, tempos nos que, como decía Carlos, aos que participamos da vida política nos tocou lidiar en maior ou menor medida cunha situación descoñecida, como é unha pandemia, da que pouco a pouco, afortunadamente, vamos saindo, aínda con toda a prudencia e con todas as prevencións, pero vendo xa esa luz ao final do túnel. A saúde, polo tanto, é un elemento fundamental. Dende o Concello, as nosas competencias son tan esenciais, pero esas competencias tan esenciais fan que día a día, semana a semana, colaboremos ou coñezamos as inquietudes e as necesidades desa rede tan importante que hai por fora, ou igual a palabra non é por fora, pero cercana ao que é o ámbito sanitario, formada por as asociacións de ámbito sociosanitario que tan importantes son para todos aqueles que padecemos algunha enfermedade. A sanidade nos trata, a sanidade nos cura, pero en moitas ocasións necesitamos outro tipo de axudas, axudas que a sanidade, polas súas características, ao mellor non nos pode dar. E aí están as asociacións que nos informan, que nos orientan, que nos escoitan, que nos animan, que fan que non nos sintamos tan solos, e que cumplen un papel e teñen un valor incalculable á hora de tratar ou de lidiar coa enfermedade, E nese sentido naceu Pontesán, no sentido de visibilizar a todas esas asociacións do ámbito sanitario, asociacións en ánimo de lucro, que día a día, de forma desinteresada, fan unha labor inmensa. E ese foi o obxectivo coa que naceu o ano pasado. O ano pasado naceu con moitas dificultades polo tema da pandemia, polas limitacións, polas restriccións, que incluso nos fixeron dubidar en algún momento de facela ou non facela. Foron elas, precisamente, as asociacións as que nos animaron a poder facela cumplindo con todas as prudencias exixidas e todos os protocolos exixidos nese momento. E a verdade é que foi un éxito, Foi un éxito de participación, 24 asociacións, 2 días, pola carpa pasaron miles de personas para coñecer e para visibilizar e para agradecer tamén ás asociacións ese traballo que fan. E tamén para informarse, para saber que non están solos nin solas cando teñen que loitar con unha enfermidade. Este ano mantemos o mesmo esquema. Unha carpa, máis de 1000 metros cuadrados, 34 asociacións, todas asociacións en ánimo de lucro, e engadimos a esa estructura do ano pasado, engadimos tempo.
E como engadimos tempo? Pois aproveitando esta semana, desde xa hasta a semana que ven, para facer actividades non só na carpa que estarán montándose, senón nos espacios cedidos pola Universidade. Charlas, coloquios, mesas redonda, un sinfín de actividades que logo, bueno, vos pasarán, que non vou a relatar enteiras porque entón estaríamos aquí media mañán, e que aproveitamos esa facilidade que nos dá a Universidade de Vigo para ampliar todo este movimento que queremos xerar coa Feira da Saúde. E, ademais, este ano, pois, vamos avanzando, vamos mellorando pois un pouco as perspectivas e dividimos a feira en tres momentos. Un primeiro momento que estará dedicado á saúde emocional, un segundo momento que estará dedicado á alimentación saudable, á creación de hábitos de vida saludables, e un terceiro momento que será o domingo dedicado ao exercicio físico. Intentamos con eso ampliar o abano, trasladarlle a xente a importancia que ten coidar a saúde emocional. Esta pandemia tamén nos truxo o permitiu visibilizar a necesidade de tratar as nosas cabeciñas. Si algo nos deixou tamén esta pandemia, parte da desgracia dos falecidos, foi moito estrés, moita ansiedade, moita depresión, moita tristeza, e nós queremos axudar a combatila. De feito, como anécdota, vos contarei que nese programa que puxemos en marcha, e que non deixa de ser tamén un complemento desta Feira da Saúde, como é A Vida e Movernos, unha das actividades que montamos foi un taller para loitar contra a ansiedade a través do movimento. Entre outros, montamos un de risoterapia, de yoga, de marcha nórdica, todos foron un éxito, pero o taller para loitar contra a ansiedade encheu as súas plazas en menos de 24 horas. Foi un auténtico éxito e nos ven a demostrar a necesidade de traballar tamén desde o punto de vista emocional, e iso é pois o que vamos a pretender facer modestamente o venres con unha serie de charlas e de conferencias e de obradoiros, onde tamén participará a Cruz Vermella, coa que eu teño que agradecer, para tratar as emocións e tratar tamén de loitar contra a ansiedade. O sábado, como decía, estará dedicado á alimentación saudable, tamén a través de mesas redondas e conferencias, e un show cooking a partir das 5 da tarde, no que a comida sexa a nosa propia medicina. Se vos explicará máis detalladamente na información que se vos mandará, porque senón é moi complicado falar de todo eso hoxe aquí. E, por último, o domingo dedicarémoslo ao exercicio físico con unha primeira andaina solidaria Pontesán, que sairá ás 9 da mañán con un pequeno percorrido polo Camiño de Santiago, menos de 4 kilómetros, accesible a todas as persoas para que poidan realizalo, ademais de ver obradoiros de primeiros auxilios, de yoga e pilates adaptado. Pontesán nace con vocación de permanecer e de crecer. Pontesán nace con vocación de agradecer ás asociacións e de visibilizar a existencia desas asociacións. É necesario que as persoas se dean conta de que existen alternativas apoiadas en asociacións do ámbito sociosanitario que nos permiten que a nosa vida e a nosa enfermedade sexa un pouco máis levadeira. Creo que, con humildade, creo que foi un éxito a primeira convocatoria, é un éxito a idea, e que dentro de ese éxito, que non só é da Concellería, sino das propias asociacións, queremos seguir medrando. E animo tamén, o decía Carlos na súa intervención, e creo que é importante, animo tamén as persoas que non só de Pontevedra, sino da nosa comarca e de toda a provincia, a que se acerquen e que vexan, que recorran a feira, que
participen das conferencias e das mesas redondas, que se informen, porque nesta vida, desgraciadamente, máis tarde ou máis temprano, vamos a ser usuarios da sanidade. Esperemos que sea tarde e que sea por cousas leves, pero desgraciadamente todos vamos a ser usuarios da sanidade, porque o noso corpo necesitará reparacións, e nese momento seguro que vamos a necesitar non só os mellores especialistas sanitarios e médicos, sino tamén o apoio, o abrazo e a sonrisa desas asociacións que tanto fan para que a nosa saúde sexa un pouquiño mellor. Esperemos que o tempo nos axude. O ano pasado o tempo non estuvo moi da nosa parte, ainda así foi un éxito. Esperemos que este ano sexa un pouco máis leve e que a xente poida vir e participar desta feira que comeza este venres. Non sei se me deixei algo atrás, seguramente sí. Non sei se tedes algunha pregunta. Non. O ano pasado todas as asociacións que decidiron participar, participaron. Este ano se pasa de 24 a 34 porque houbo máis demanda. En parte, supoño que foi porque a sensación que se trasladou dende a feira polas asociacións que participaron foi unha boa sensación e iso animou a outras que o ano pasado non estiveron, algunhas incluso por prudencia, xa que a situación era bastante máis complicada, a participar. O ano pasado non quedou ningunha fora e este ano tampouco vai a quedar ningunha fora. Ahora que como sigamos crecendo non sei como vamos a facer. Sí, sí, sí. Pois o presupuesto sale todo do convenio que ten establecido o Concello de Pontevedra coa Diputación e está un pouco por enriba dos 50.000 euros. Non sei a cantidad exacta, creo que 52.000, pero vamos, un poquinho por enriba dos 50.000. As charlas que se van a facer na universidade, onde vamos a facer? Sí, na Casa das Campas. Van a ter un horario fixo ou non? Non, teñen horarios fixos, vamos a pasar despois porque son un montón de charlas, vamos a pasar un pequeno resumo cos horarios para que poidades coñecelos. Xa está todo pechado con horarios e tal, e, bueno, creo que a maioría son, que a maioría son pola tarde, pero tamén hai algunha pola mañá. Logo os pasamos esa información. Bien, mal, regular, todo bien? Vale.